Derbi Barbanzán na primeira futgal. O Unión e a Banqueiro veránse as caras, dous equipos con diferentes dinámicas. O Valiño visita o Caldas e a Esteirana o Tordoia, coa urxencia de puntuar. A fin de semana traerá unha vez máis a emoción do fútbol. A segunda futgal descansa, pero a primeira vivirá a súa 9ª xornada de competición e estará cargada de duelos claves para os equipos da comarca, xa que sumar é unha prioridade para todos neste primeiro mes e medio de liga. Un dos partidos máis agardados é o Derbi Barbanzán, no que se medirán o Unión e o Banqueiro. Os dous equipos chegan a este encontro con dinámicas opostas. Os dasados son terceiros ao ter no seu haber 19 puntos, logo de gañar 6 encontros, empatar un e perder outro. Agora mesmo encadean 3 triunfos seguidos, o último ante o Caldas, rival o que superou por 5-1. O Banqueiro chega a este derbi no 11º lugar ao sumar 8 puntos, despois de gañar 2 encontros e empatar outros 2 e perder 4. De feito, encadea 3 derrotas consecutivas, a máis recente a sufrida a pasada fin de semana ante o Cordeiro. Este sábado queren plantar cara a un dos equipos máis en forma do Grupo 5. O Unión contará coa roupa dos seus, xa que o derbi vivirase no Municipal de Vilas e comezará ás 5 da tarde. O Valiño segue enfocado en abandonar o penúltimo lugar da táboa e o descenso, algo que pasa por vencer a domicilio o Caldas, rival directo pola permanencia. Os de Cabo de Cruz estrearon o seu casilleiro hai 2 xornadas e queren sumar novamente de 3, xa que a pasada fin de semana caeron nun intenso partido co Flavia. Nesta ocasión o Caldas estará no outro lado do campo e tamén irá pola vitoria para afastarse do descenso, xa que é 12º e a vantaxe en 5 puntos o Valiño. As Corticeiras acollerá o partido entre Caldas e Valiño que se celebra o domingo ás 5 da tarde. Mentres no grupo 2, unha Esteirana escasa de puntos quere sair do foxo. Os muradáns pechan a clasificación dende hai varias xornadas, xa que só suman 2 puntos e precisan puntuar para manterse na loita pola permanencia. Veñen de perder por 4-1 co Camariñas e esta fin de semana xogan novamente fora da casa, xa que visitan o Manuel Juncal. Ali veránse as caras co Tordoia, o quinto clasificado do grupo, que ven de perder na súa visita ao Bastavales. A Esteirana precisa puntuar e deberá xogar un gran partido para levarse a vitoria do Manuel Juncal. O duelo co Tordoia desenvolverase este domingo ás 4:30 da tarde.